Temos o deber de acometer unha reforma en profundidade de atención primaria. Unha reforma que actualice o modelo de atención primaria para adaptalo ás necesidades actuais de asistencia, tendo en conta tanto a pacientes como a profesionais. E que nos comprometemos cos sindicatos a presentar nun prazo de 6 meses. Niso estamos. Hoxe informaremos aos sindicatos da creación de dous grupos de traballo para impulsar a reforma da atención primaria. Un grupo de traballo de recursos humanos centrado na ordenación do persoal e o seu réxime retributivo e, por outra banda, un grupo de traballo no ámbito asistencial que traballará para adaptar os tempos e número de consultas dos médicos ás necesidades dunha asistencia máis humanizada e de calidade, que tamén abordará programas de prolongacións e intersustitucións e traballará na formación de creación de prazas de técnico de saúde e matronas. Estamos convencidos tamén de que a mellora da atención primaria pasa, ademais, por reforzar o papel do xefe de servicio dos centros de saúde e tamén reforzar a propia estrutura de xestión da primaria nas áreas sanitarias.